Os máis pequenos volverán ser protagonistas este verán nos 4 museos da rede museística da Deputación de Lugo. Durante a época estival terán lugar 28 actividades nas que se inclúen 21 obradoiros e 7 campamentos. Un programa co que os lucenses de todas as idades poderán aprender e desfrutar a través da cultura. No Museo Provincial de Lugo terá lugar un obradoiro con motivo da Semana do Orgullo e 2 campamentos para os máis pequenos de arqueoloxía, arte e comisariado. Para quen se achegue a Mariña, o Museo do Mar acollerá 9 actividades, entre as que destacan os obradoiros de máscaras africanas ou Que caeu nas miñas redes, unha actividade para concienciar sobre a xestión de residuos. Os maiores aprenderán sobre o patrimonio gastronómico no obradoiro Comer e pensar, só e empezar. No Museo Fortaleza Sampaio de Narla tamén se poderá aprender sobre máscaras africanas, arqueoloxía ou no campamento de arte comisariado que acolle o programa Mapas Invisibles. Tamén haberá espazo para repasar as pegadas da muller. Por outra banda, o Museo Pazo de Tor acollerá 8 actividades que se prolongarán ata setembro, entre as que destacan o obradoiro O Misterio do Labirinto ou unha ruta para coñecer o Pazo e os arredores. Os interesados en participar nalgúnha das actividades xa poden inscribirse no Departamento de Didáctica dos Museos nos que se desenrola a actividade. Para máis información, pódese consultar a páxina web da Rede Museística.